Era grande ou con su... Espera, vexo ben. Pedra grande con su... Que isto falo... Eu non faço outro, non? De castelán. Castelán non fa, non é máis difícil. Home, podo facer unha amiga, pero é máis difícil. Pero aquí non cabe. O mellor, sí. Non, dor non é porque aquí non... E do? Así, sin... Do sí, pero non poño ainda. Encher completamente a cubular. Encher completamente a cubular. Vale. Conxunción distributiva. Non sei. Elo. De un metal que serve para atar algo a ele. Que barbaridade. Elo de metal que sirve para atar algo a ele. Un ferro, unha estaca, un... Pero deixa para Vale. outra. Os. Aí vai, agora. Os. A ver. Agora o consoante, bueno, agora o 6. O 6. Preposición a. A. Escoitar, oír. Oír. O mesmo que até. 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 Ata. Já ata. Ata. Sim. Ata. Especie de rato de auga de gran tamaño. A ver, déspotas, opresores. Aí va. Símbolo do aluminio, AL. AL. Composición poéticas. Composicións poéticas. Odas, non? Pero é no 9, sí. Odas. Presaxar, predicir. Agoiar. Agoirar. Eu sei, non? Agoirar. E aquí sor, podes... É o río. Será xar. Non, é só, non é? É sor. É un río sor. Nunca oi. Bueno, pois a ver. É hora 7. Vou tras dela. Ai. Vou tras dela. Sigo-a. Sigo-a. Existir, ser. Ser. Ora, crustáceo mariño de corpo alongado que é un dos mariscos máis sabedores. Crustáceo mariño de corpo alongado. E que será? Langosta. Lagosta. Pero non... Sí, lagosta. Este 3, a ver. Pesar, mágoa. Do. En vez de ser dor, é do. E agora há 2. Como che resultou hoxe? Hoxe, regular, aí esas palabras a mí non salían, iban 2 sin, ves? Porque o airas nin siquiera o aí nunca. Claro, porque por aquí non se di. Non. Pero... Ten un resultado, ese día, que cando foi entonces, perfecto. Resultoume enseguida.